El que fuera secretario general del PSdeG y alcalde no Carballiño entre los años 1995 y 2005, Pachi Vázquez, pugnará nuevamente a la alcaldía en este concello 14 años después de su etapa como exconselleiro parlamentario y regidor, y lo hará esta vez con Espazo Común tras su salida del PSOE, con la aspiración de ser la fuerza más votada en un escenario que ha calificado de incierto. Pachi Vázquez presenta su candidatura un mes después de la presentación del nuevo proyecto político que comparte con otros ya exmilitantes socialistas, como el que fuera portavoz del PSOE en la Diputación de Ourense, el edil de Piñor Francisco Fraga, y el de O Carballiño Adolfo Nogueira. Si son un dos promotores dunha acción política nova, socialista, socialdemócrata, galeguista, progresista e constitucionalista, si vamos a presentar candidaturas, como estamos facendo, en moitísimos concellos da cidade, perdón, da provincia de Ourense, si facemos todo eso, sería moi difícil de explicar que eu implico, ou todos implicamos a moita xente, pero que eu me quedo sentado no sillón da miña casa lendo un libro e vendo a televisión. Por lo tanto, eu creo que o mellor exemplo que hai que dar é o exemplo de compromiso. E en ese exemplo de compromiso, aí é donde implico tamén esta a presentación de candidatura ao Concello de Carballiño. El ya candidato de Espazo Común recalcó que se presenta con la intención de gobernar. Nós vamos a ir a por todas a gobernar, pero tamén vamos a garantizar a gobernabilidade do Concello do Carballiño. Este Concello ten que dar outro impulso, ten que dar outro salto. Eu si algo lle podo reprochar, desde o máximo respeto que teño por todos os alcaldes, por o que está hoxe, por o que estuvo antes, eu con eles só teño diferencias políticas, teño moitísimo respeto personal, e dende logo creo que é de agradecer o esforzo que levan feito por o Carballiño. Pero si algo quero poñer encima da mesa é que fai falta unha nova ilusión política. En cuanto a su programa, ha enumerado cuatro claves que son, en primer lugar, dedicar más recursos a dinamizar la economía local, con partidas específicas para autónomos y el comercio local, y una apuesta por la política de servicios para los mayores que viven solos y las familias con ayudas a la conciliación, como listas de espera cero en comedores escolares. En materia de infraestructuras, ha abogado por impulsar un gran centro de salud acorde con la población y la creación de una zona con infraestructuras deportivas y espacios públicos. Por último, ha prometido crear una concejalía de dinamización del medio rural.